A principios de febreiro rematará o prazo para a presentación de ofertas ao proxecto de acondicionamento de beirarrúas na marxe dereita do lugar do Obre, no concello de Noia. A reparación de unha beirarrúa dañada, deteriorada tamén como consecuencia do estacionamento reiterado de vehículos sobre esa beirarrúa, dado que tamén houve que facer en determinados momentos determinadas actuacións de reparación das acometidas de agua ou das propias canalizacións que estaban debaixo desa beirarrúa. Esta actuación cun presuposto próximo aos 100.000 euros financiados con fondos propios sumarase a outras de eliminación de barreiras arquitectónicas que se están a acometer por todo o municipio, co fin de conseguir un concello máis accesible. Se veñen desenvolvendo xunto con esta actuación outras varias de mellora da accesibilidade en distintos puntos do concello, que supoñen eliminación de barreiras arquitectónicas e supoñen tamén pois a utilización de pavimento en formigón, sustituindo determinadas losetas ou materiais antigos, de tal maneira que se mellora a accesibilidade, se mellora a seguridade viaria e se fai tamén se aproveita para deixar resoltos determinados problemas de canalizacións, acometidas, sumidoiros de pluviais e demais.